empezar con el tercer bloque, que es el tercer bloque técnico, que es la sostenibilidad económica, ¿vale? La última y tercera ponencia aborda la sostenibilidad económica y la aborda de manos de Gonzalo Rodríguez, doctor y profesor titular de Economía Aplicada de la Universidad de Santiago y responsable del Grupo de Investigación Ecopesca del IDEGA, con una amplia trayectoria investigadora en economía pesquera, recursos naturales, de viabilidad económica y de las flotas europeas. Sobre todo, y lo más importante, es que Gonzalo nos conoce a nosotros y conoce nuestra flota, la flota toda, tanto de artes, de cerco, de arrastre, penores, es decir, Gonzalo entiende realmente el problema y le va a dar la visión económica que nosotros no tenemos. Gracias, Gonzalo, por estar con nosotros. Gracias pola invitación. Para mí sempre é moi agradable vir aquí e me interesa particularmente que as cousas que facemos podamos devolvelas ao sector. Por exemplo, unha das cousas que nos facemos son as tablas input-output, que aos armadores vos dan un mogollón de traballo e vos obligan a cubrir formularios e dar información, etcétera, etcétera. Entón, para nós nos gusta moito poder vir e devolver ese traballo e dicirvos con iso que vos pedimos, que é o que fixemos, que é o que tratamos de aportar, que é o que tratamos de saber e, sobre todo, a partir de aí, que podemos construir en común. Porque a vocación do noso grupo está moi orientada a tratar de dar respostas ao sector pesqueiro, a que o que nos acabamos as peciñas que acabamos xuntando que podan volver ao sector e que podan ser útiles en alguna medida. Útiles quere dicir que tome consideración de esa información e faga o uso que lle parezca máis adecuado posible e en ese proceso que nos podamos seguir aprendendo con vos e eventualmente aportando outro tipo de cousas. O sea que para nós é moi positivo cando discutides as cousas ou criticades ou cuestionades ou comentades, tamén nos axuda a aprender un montón, a entender máis en que realidade concreta funcionan esos datos, sobre que circunstancias, sobre que aspiración, sobre que motivación, sobre que tecnoloxía, sobre que mercados, entender como na práctica se plasma todo eso. A charla para hoxe é falar da sostenibilidade e tamén do peso económico do sector do cerco. Eu a vou abordar, sobre todo, desde o punto de vista do sector pesqueiro, aínda que nos achegaremos tamén os datos en concreto do sector do cerco, pero me interesa moito enfatizar que no caso galego a pesca ten que sobrevivir como un todo. Ten que sobrevivir a pesca de baixura, ten que sobrevivir a pesca litoral, ten que sobrevivir a pesca de altura, a de gran altura, ten que sobrevivir ao marisqueo, ten que sobrevivir á industria transformadora e cuantos máis de estes elementos sobrevivan, máis fácil é que sobrevivamos todos. Isto é como na pandemia, salimos todos xuntos. Se non salimos todos xuntos, a situación se complica moito máis, porque un exemplo moi sinxelo, o transporte de pescado. O transporte de pescado é moi dependente do volumen de carga. Se baixa o volumen de carga porque os do mexillón non achegan, os do marisqueo non achegan, a pesca non achegan, o costo unitario sube. Entón, e isto se multiplica en múltiples ámbitos da economía. Entón, ou salimos todos xuntos ou non salimos. No ámbito da ciencia, Galicia, por exemplo, ten un sistema científico-tecnolóxico tremendo. Ten unha cantidad de científicos vinculados ao sector mariño enorme e, ademais, de científicos moi vinculados ao sector pesqueiro. E todo o mundo que coñezo no ámbito da pesca adora o sector da pesca, está comprometido co sector da pesca, vive o sector da pesca. E iso é un gran capital que podemos compartir. Entón, ese coñecemento directo, accesible. Unha das ventaxas aquí é que temos coñecemento científico quilómetro cero. Sí, igual que temos pescado quilómetro cero, e iso é maravilloso, tenemos coñecemento científico quilómetro cero. Vamos aí ao lado, en Coruña, en Santiago, en Vigo, en outros lugares, vamos aí e temos científicos aos que podemos pedirlle unha opinión, podemos decirlle, isto se explica por qué, ou funciona como, non só ese asesoramento científico máis formalizado que tamén, sino ese consello inmediato. Non entendo isto, por que é isto, por que pasa así, é por isto, é por... Entón, ese tipo de proximidade
é un gran capital que podemos poñer en xogo e que é dependente do conxunto do tamaño do sector pesqueiro. Por iso, a mí me importa falar da pesca no seu conxunto independentemente de que cada unha das partes teña a súa identidade, a súa importancia, o seu papel a hora de contribuir á economía, de contribuir á cultura. Me lembro que me fascinou un día vendo... Hai un programa da BBC que se chama Trollermen, los de los arrastreros. Es un programa fantástico, me gusta un montón porque empeza con una música así de esta tipo Master and Commanding, muy épica, y entón un día, yo creo que era temporada 3 ou unha cousa así, dice, hoy vamos a conocer a Mike, que viene de una familia que desde milenaria, que utiliza una técnica de pesca que ya nadie usa y está perdiéndose, el cerco. Entonces, ¿está perdiéndose dónde? Claro, pero ao mesmo tempo te queda a idea de igual a nosa narrativa non lle dá importancia suficiente ao que significa isto en términos culturales, ao valor que ten conservar esa maneira de facer as cousas, ao valor que ten conservar a nosa cultura e que a veces necesitamos ese reflexo de fora para que, digamos, tal vez isto que afortunadamente para nós forma parte do día a día, podemos ver no porto, podemos ver nas nosas actividades, ten moito valor cultural, valor histórico, valor na soberanía alimentaria, valor de poder seguir comendo como íbamos comendo. Ben, se dou con isto, pasa, vale. Hoxe, entrando xa en materia, quería falar de dúas cousas. Discutir un pouco, reflexionar con vos os retos da sostenibilidade, que será a segunda parte, e a primeira, falar da significación socioeconómica da pesca. Este gráfico sempre me fai unha trampa, porque non sei por qué os proxectores non leen unos puntos que debería haber aquí e nos que se debería ver o tamaño das descargas de cada día. Pero, independentemente deso, como están sinalados todos os portos, a primeira contribución socioeconómica da pesca é a xusticia territorial, que logo seguimos argumentando máis. Pero toda esta tremenda liña de costa de 1.400 kilómetros de longitude está sembrada de portos, de actividades, de empresas, de frigoríficos, de actividade económica en xeral que é dependente da costa. Entón, unha das virtudes é que é capaz de impulsar o desenvolvemento económico en unha amplísima franxa da costa. E creo que isto se ve de un modo máis claro cando vemos a evolución da poboación en Galicia e vemos en que parte se evoluciona mellor e en que parte se evoluciona peor. Por exemplo, esta zona que está aquí, que é todo o macizo oriental de Ourense, tamén o sur de Ourense, interior de Ourense, é a zona que está en regresión demográfica. A outra zona que está pouco, que nos sirve de contraste, que está pouco comunicada de Galicia, pouco comunicada, quero dicir que está fora do eixo do desenvolvemento, que é a AP9. Entón, na AP9 temos Coruña, temos Santiago, temos as Rías Baixas. Fora deso, o que está é a Costa da Morte, que estuvo sempre relativamente separada. Na Costa da Morte, a evolución demográfica é moito máis positiva que no interior de Ourense. E a principal diferencia que temos aí é que o soporte económico foi a pesca. A pesca foi o que en estas zonas de aquí, a pesca foi o que en estas zonas termou do desenvolvemento destes territorios. Ojalá en estas zonas de aquí a agricultura se tuvera desenvolto do mesmo, a agricultura, a ganadería, se tuvera desenvolto do mesmo modo en que se desenvolveu a pesca, do mesmo modo en que a pesca foi capaz de innovar. Por exemplo, a veces non... A veces falaba antes con Manolo do carácter dos galegos e eu creo que a veces non facemos o suficientemente recoñecemento dos nosos méritos, por exemplo. Cando dicen que os galegos non somos innovadores, eu o primeiro que contesto é Pescanova. E Pescanova supuxo unha transformación radical. Pescanova foi pioneira
a hora de introducir aos frigoríficos nos barcos congeladores. Probablemente non foi o primeiro, pero sí que foi o primeiro que fixo un barco diseñado para pescar e congelar. Entonces, e cambiou a pesca de altura. E outras innovacións que se introducen en Galicia teñen que ver con como cultivamos mexillón ou como cultivamos pescado ou outras que se van introducindo en outros lugares. Entonces, cando aquí innovamos, cando aparece o coñecemento, é vinculado a que? A pesca. Entonces, e ese coñecemento é o que fai que estas zonas acaben desenvolvéndose máis porque teñen ese soporte frente a aqueles en que estes procesos non se deron. Pero ese proceso de innovación se produce colectivamente, aprendemos colectivamente. Entonces, mentras sexamos capaces de aprender colectivamente, vamos a ter moita máis capacidade de aprender. Esa economía que ven da pesca xa non é unha economía de litoral. O que tedes en eses mapas de aí son a presencia de empresas da cadea mar-industria dentro do conxunto do territorio de Galiza. E, efectivamente, efectivamente, hai un montón de empresas que están moi concentradas na costa, como non podía ser de outro modo, pero empeza a haber empresas que se moven cara ao interior. Isto é presencia de empresas relacionadas ca pesca, que sexan de almacenaxe, ou sexan de transformación, ou sexan fábricas, ou sexan de transporte, pero son empresas que se empezan a mover, sobre todo, a donde pode haber núcleos logísticos e que vedes que se van movendo cara a P9, cara a outros lugares e que van permeando o conxunto do territorio galego. Entón, a economía pesqueira é unha economía que sigue sendo mariña, que sigue estando fortemente vinculada á actividade que se dá nas costas e nos portos, pero xa non é unha actividade galega, é unha actividade que se expande por todo o territorio e que xenera un efecto de arrastre e xenera riqueza no conxunto do territorio. Entón, esta é a contribución ao desenvolvemento que fai a pesca. E que determina a especialización da economía galega. Isto é un índice de especialización que se chama IER e que, como vedes aí, a actividade de un modo bastante diferenciado na que máis estamos especializados en Galicia é a pesca. Fixadevos que no caso da pesca o índice de especialización é 10, calquera índice por arriba de 1 indica especialización, 1,15 é unha especialización modesta, 10 é unha tremendísima especialización, é un nivel moi forte de especialización, pero que ademais dentro deste grupo de actividades onde estamos especializados aparece a continuación fabricación de outro material de transporte que se chama industria naval. O que hai dentro de material de transporte é asteleiros, que está íntimamente relacionado coa actividade pesqueira, que se desenvolve, crece, subsiste coa actividade pesqueira. E está industria de alimentación. E na industria de alimentación un 80% é conserva e transformados. Si puidéramos comparar conserva e transformados, porque os datos desagregados non lo permitiran, co resto da industria de conserva e transformados de España, o que teríamos era que o índice probablemente se parecería bastante máis a este. E aquí tenemos, dentro deste grupo de actividades especializadas, transporte marítimo e vías navegables interiores. Entón, temos, se vedes aí, 4 vectores de especialización en Galicia. Hai o que ten que ver ca pesca, hai o que ten que ver co forestal, hai o que ten que ver co textil e coa fabricación de vehículos a motor e o refino de petróleo. Quere decir que varios destes 5 vectores de especialización están vinculados a empresas multinacionais moi grandes. A diferencia, o sector pesqueiro é un sector onde a renta está moi distribuída. Está distribuída entre miles de familias que traballan na conserva, que traballan na pesca, que traballan nos frigoríficos, que traballan nas gasolineiras, que traballan en centos de asesorías por todo o litoral, despachos de abogados, fábricas de redes, etcétera, etcétera. É unha economía tremendamente distribuída, é unha economía tremendamente social, é unha economía tremendamente enraizada. Aí está Citroën, fabricación de material de transporte, un índice de especialización 2.
Citroën está na corda floxa todos os días. Por certo, cando se critican as subvencións da pesca, que quen quera pode miralas na páxina web da OCDE e ver que no caso de España é un dos países europeos con subvencións por unidade de produción máis baixas, equivalentes aproximadamente de media a 1,5% da facturación. 1,5% da facturación. Digo isto porque absolutamente todos os gobernos que pasaron por este país lle deron subvencións a Citroën. E eu comprendo, Eu comprendo. Me parece perfectamente comprensible desde o punto de vista da política económica. A ver quen se atreve a deixar que Citroën marche. Ninguén va a asumir ese coste. Pero non ten ningún sentido deixar que a pesca se afunde e tampouco ten ningún sentido asumir o discurso de que si subvencionáramos con ese diñeiro que se lle dá ás merluzas poderían dar non sei cuántas voltas ao planeta. Non ten ningún sentido asumir ese tipo de discursos. Comparativamente, frente a outras flotas europeas, de acordo aos datos da OCDE, somos un sector, ou sodes un sector moi pouco subvencionado. Comparado con outros sectores, é un sector pouco subvencionado. Entón, as cousas hai que decilas como son. Aínda así, o día que as cousas se poñan un pouco duras no sector de automóbil, PSA, agora Stellantis, ten resolto o problema que a fábrica que ten en Marrocos, por exemplo. Pero a xente que ten os barcos va a seguir vivindo en Sada, va a seguir vivindo en Malpica, va a seguir vivindo en Portosín, va a seguir vivindo en Celeiro, va a seguir... E a xente que ten as fábricas de conserva, tal vez, se lleva moi ben, e nos alegraremos por eso, abrirán unha fábrica de conserva en Italia, ou en El Salvador, ou en outro lugar, pero van seguir vivindo en Ribeira. E van a seguir, e os que teñen os frigoríficos van a seguir aquí. E os do transporte van a seguir aquí. Entón, esa economía que está enraizada no territorio é unha economía que va a tender a buscar a maneira de permanecer aquí, de reforzar ese vínculo aquí. Entón, esa é unha das características que ten esa economía. Entón, temos 4 ou 5 sectores de especialización, pero hai un que é socialmente distribuído e moito máis enraizado. Entón, temos que buscar cual é a forma de termar dese sector. Cando falamos de producir pescado, o pescado está producido cando está no lineal do supermercado ou da peixería. Mentras tanto, non está producido. Pode estar pescado, pero non está producido. Entón, todo isto que hai aquí é o que necesitamos para pescar pescado. Todo isto fai falta. Cando a veces dicen a pesca é un sector moi tradicional. Bueno, é moi tradicional, pero para pescar fai falta unha cantidade de tecnoloxía impresionante. Fai falta tecnoloxía científica para avaliación de stocks e saber como se xestionan esos stocks. Fai falta tecnoloxía de procesado. Fai falta inteligencia de mercados. Fai falta logística e transporte. Fai falta unha cantidad de coñecemento. Fai falta coñecemento sobre oceanografía e sobre o estado das correntes, das biotoxinas, da productividade, do fitoplancton, da temperatura das augas, da salinidade. Todo iso necesitamos para pescar. Entón, a xente pensa que va un señor de barbas con unha pipa e bota ali a rede, os peixes saltan dentro e liquida. E a mí a imaxe icónica del señor de barbas de la pipa a mí me parece útil para certas cousas, pero tampouco podemos engañarnos e non entender que a pesca require unha cantidad de tecnoloxía tremenda e que poñemos en xogo esa cantidad de tecnoloxía tremenda e que para producir pescado necesitamos redes, necesitamos enxeneiros, necesitamos envases e embalaxes cada vez máis sofisticados, necesitamos frío, necesitamos hélices. A nosa industria está cambiando. Eu me lembraba a primeira vez que viñen a Sada a traballar foi no ano 2000. Rematara a carreira fai pouco e viñen a entrevistar a presidenta da agrupación de mariscadoras que vivían unha casa por aí detrás. E naquela época en Galicia non se facían hélices de barcos porque requerían túneles de vento e unha actividade moi sofisticada
Hoxe temos unhas enxeñerías tremendas e empresas que, en base a esos diseños, poden facer unhas hélices de barcos tremendas. Ese é o cambio da nosa economía. E cambiamos vinculado ao mar. E xeneramos coñecemento vinculado ao mar. E sostemos este sistema vinculado ao mar. E, ademais, para facer todo isto, resulta que necesitamos transporte, necesitamos todas estas actividades, necesitamos sanidade, necesitamos distintos laboratorios de I+D, actividades de formación, necesitamos unha regulación que xenere os incentivos adecuados. A veces xenera os incentivos adecuados e a veces xenera algunos líos importantes tamén. Necesitamos comunicación e difusión, industrias pesqueiras, industria conserveira. Unha das cousas boas que temos en Galicia é que Faro de Vigo, La Voz de Galicia, lle dan voz a este sector porque é importante. Non só lle dan voz, a mí me consta que o que sale en este tipo de medios se lee en Bruselas. Entonces, temos unha canle directa que nos permite colocar a nosa información. E iso non me parece un valor menor. E sí temos que explotar este tipo de recursos. Entonces, producir pesca significa que hai que organizar todo este sistema, desde antes, desde o que necesitamos para producir, o que necesitamos para transformar, para conservar, para transportar, para facer chegar ao consumidor, hasta que chegamos ao comercio detallista, sean grandes superficies, sean pequenas superficies, que nos permite adecuarnos e chegar hasta os nosos consumidores. Todo iso é o que fai falta para producir pesca. E ninguna outra comunidade está tan especializada en facer isto como nós. En certa medida, Cataluña, que no ámbito de mayoristas e de distribución finalista sí que están sendo capaces de innovar nas presentacións, nas transformacións, etcétera, etcétera. E eu creo que aí hai un ámbito moi interesante para aprender. Ben, esta é a achega en particular que fai o cerco, e aquí podemos empezar a... Se me alongo moito, me decides. E aquí podemos empezar a entrar en algunos detalles. Por exemplo, os 16 millóns de euros que pagan salarios, por entrar en un dos primeiros detalles. O cerco, esa produción de 43 millóns de euros largos no ano 19, que é o último no que fixemos as tablas input output, agora vamos a empezar unhas novas tablas input output en este ano, financiadas pola Consellería, entón teremos datos novos en aproximadamente un ano. O cerco demandaba do resto da economía, fundamentalmente da economía galega. En un 85% todo iso que compra o cerco o compra en proximidade, o compra en Galicia, non hai fugas. Por exemplo, en industrias que son máis grandes, na conserva, tamén na acuicultura, tamén na pesca de gran altura, hai máis compras fora de Galicia. No caso do cerco, no caso da baixura, no caso de outras artes de litoral, un 80 e pico por cento, 90% se compra todo directamente en Galicia. Entón, ten un efecto de arrastre moi directo sobre o conxunto do territorio. Más 16 millóns de salarios, máis unos beneficios brutos de unos 6 millóns de euros que dan emprego a unas 800 persoas sin incluir as axudas familiares, sin incluir aqueles tipos de persoas da familia que botan unha man puntualmente dentro das empresas. Son 700 persoas asalariadas, 90 non asalariadas, que son fundamentalmente autónomos que traballan en este sector, moitos deles os propios patróns. E isto é o efecto de arrastre, o impacto directo e indirecto sobre a economía de demanda, pon en circulación na economía, fundamentalmente na galega, no caso do cerco, que está por aquí abaixo, bueno, xa lle diga que non era. No caso do cerco, igual está. 1,70 euros. Cada euro de demanda se xenera uns 70 euros de efecto de arrastre sobre o conxunto da economía. Hai sectores que teñen unha componente industrial máis elevada, xeneran máis, pero este é o efecto directo e indirecto. Non incluyo inducido, que é un pouco máis complicado de medir, e en cuya cuestión metodolóxica non vamos a entrar agora.
Entón, entrando nos retos da sostenibilidade, o primeiro e máis obvio é o tema da transición enerxética, que é un reto ineludible, como vimos en este momento. Non hai máis volta que empezar a pensar que facemos ca transición enerxética. Non é o cerco ou a actividade que está en peor situación. Se vedes aquí está a comparativa, o peso, esta columna de aquí, é o peso do combustible sobre os costes operativos. Os costes operativos son todos os consumos intermedios máis os salarios que paga. O peso do combustible, no caso do cerco, é aproximadamente un 6%. Non é dos peores casos. E isto é algo que o cerco ten que tomar en consideración a hora de valorar como lle afectan as distintas medidas que se vayan a poñer en xogo. Por exemplo, non vai entrar en xogo ningún imposto directo sobre a reducción de impostos sobre os combustibles. Sí que va a acabar indo os tiros por impostos sobre o CO2. Nos impostos sobre o CO2, unha das cousas que va a haber que ter en conta é o axuste en fronteira. E se se fai axuste en fronteira ou non. E o axuste en fronteira va a ser o que determine si nos pegamos un tiro en el pie ou si somos capaces de sacar unha certa vantaxe competitiva deso. Algunos cálculos que estivemos facendo na universidade e que publicaremos a non moito tardar din que impoñer un imposto sobre o CO2 significa de media para o conxunto das flotas un coste do 7%. Pero claro, en esa media do 7% están aqueles que teñen un coste do combustible, este é o arrastre ou a pesca de altura, tanto o arrastre como o palangre, pero sobre todo o arrastre de altura, ten un peso do combustible moi elevado. En este caso, va a ser máis do 7% no litoral e na baixura va a ser bastante menos do 7%. Entonces, pois, dependendo de que sectores estemos, nos vai interesar máis unha estrategia ou outra estrategia. Va a depender isto, a teoría deste tipo de impostos é que este tipo de impostos deben ser axudados, deben ser a recaudación, debe orientarse a favorecer ese proceso de transición. Si esa recaudación se usa para favorecer o proceso de transición, eso pode permitir compensar esa pérdida de ingresos do sector productor e, además, abordar a transición enerxética. Na transición enerxética temos un problema, ao marxen de toda esta intervención, temos un problema bastante serio, e é que a Unión Europea non ten política industrial. A Unión Europea se definiu como mercado europeo e entón está diseñada para ser un mercado e para funcionar solo como mercado. E a Unión Europea non ten política industrial. En nada do que vemos últimamente ten política industrial. E un dos retos que ten que abordar a Unión Europea é o de facer unha política industrial. Se quere facer unha transición enerxética, necesita unha política industrial, ou senón nos vamos a volver a pegar outro tiro no pé. Por que digo isto? Porque non hai tecnoloxías para a transición enerxética. Podemos poñer todos os impostos que queramos, pero esos impostos están mal diseñados na medida en que nos incentivan a transitar a un escenario que non existe, a unha tecnoloxía que non existe. Non existe tecnoloxía para a transición enerxética. Ni siquiera o conxunto de regulamentos da Unión Europea que non permiten ampliar a capacidade dos buques, introducir novos elementos, novos combustibles, novas baterías, novas pilas, novos tanques para o que queramos meter, ten que facerse a costa da bodega, o cual non ten ningún sentido. Entón, non podemos seguir mantendo esa filosofía si queremos manter o proceso de transición enerxética. O segundo problema é que no sector pesqueiro, no que na teoría se chama sector dependente dos provedores para a innovación. O sector pesqueiro innova e adopta determinadas innovacións, pero sobre todo innovan os provedores, innovan os que diseñan os barcos, innovan os que diseñan as tecnoloxías. É dependente de unha serie de innovacións que nacen do ámbito industrial. E as innovacións para a innovación non se producen a escala do sector pesqueiro, sino a escala do sector da navegación.
os barcos de... sabedes canto consumen combustible el MSC Irina? Pues eso, un año bueno, ir a repostar son 5 millones de dólares. Ir a repostar son 5 millones de dólares, un ano bon, deses de 0,40 céntimos o litro, van ali a gasolinera 5 millones de dólares encher o tanque. Un ano malo, 10 millones de dólares. Tú imagínate, claro. O conxunto da pesca galega gasta 80 millóns de euros en combustible. Sí? 6, 7 barcos destos de media. 6, 7 barcos destos gastan o mismo que toda a flota galega. Entón, o que non se lle pode pedir é a toda a flota galega de 4.000 e pico barcos. O que non se lle pode pedir a flota galega ou a flota de pesca, que é un 3% do consumo de combustible das flotas que circulan pro planeta, é que sexa ela a que xenera as innovacións para reducir o consumo de combustible. Entón, se queremos tomar este asunto en serio, o que necesitamos é que exista unha política industrial a escala da Unión Europea que involucre os hostaleiros, que permita desenvolver estas tecnoloxías. E isto, por certo, é o que está no informe este, non me sale agora o nome do primeiro ministro italiano, informe sobre a industria da Unión Europea. É o mismo que está dicindo Christine Lagarde, é o mismo que está dicindo necesitamos un plan de industrialización en Europa. E só as medidas basadas no mercado non sirven. E se o mercado incentiva e a tecnoloxía non está, non vamos a ser capaces de facer esa transición. Entón, eu creo que as organizacións pesqueiras a escala da Unión Europea deben plantexar este debate. Se queremos facer a transición, ten que ser a nivel europeo, ten que ser cos hostaleiros, ten que ser con plan de I+D, ten que ser co resto da navegación marítima. E así non só poderemos resolver este problema do impacto, sino tamén o problema de liderar tecnolóxicamente o planeta, de liderar tecnolóxicamente estas tecnoloxías. Se o vamos a facer a unha escala micro de Puerto de Malpica ou de Sada ou o que sexa, entón isto non va a funcionar. O caso é que, de calquera forma, sobrevivir vai a implicar que hai que abordar o problema da transición enerxética, porque o que está pasando esta temporada no Golfo Pérsico va a pasar agora, va a pasar máis adiante e va a pasar máis veces. Entón, a variabilidade propia da pesca se introducen outra serie de incertidumes que complican moito a vida. En todo negocio hai unha certa inestabilidade no ingreso. Tes un bar, non sabes canta xente vai entrar ese día. Pero é que, además, na pesca non sabes canto produto vai entrar ese día. Non só non sabes se o vas a vender, tampouco sabes se o vas a pescar. E, además, tes unha incertidumbre tremenda vinculada ao combustible. E tes outro tipo de incertidumes. Os patróns destes barcos, moitos son autónomos. Como vas a pedir un crédito? É complicado para os autónomos. Entón, incluso a hora de ter créditos, a hora de poder invertir, a hora de afrontar riscos, o sector pesqueiro non ten ni siquiera a ese nivel os mecanismos adecuados para poder xestionar do mellor modo as cousas. Entón, eu creo que non queda máis remedio que tratar de abordar o problema e enfrentar o problema da transición enerxética. O que non va a ocurrir é que simplemente castigando aos produtores con impostos máis elevados vayamos a resolver nada. Entre outras cousas, porque o mercado xera unos tremendísimos incentivos para que, se tuviéramos outras tecnoloxías, as estuviéramos poñendo. Porque ao precio do gasoil todo o mundo se houbera o estaba facendo. Non existen esas tecnoloxías. Entón, a lógica de só o pau da Unión Europea non funciona. É fácil de cambiar isto? Non é fácil. Pero se temos que pular en alguna dirección, eu sería unha das direccións nas que tentaría pular. E no caso, como decía,
No caso do cerco, sí que trataría de sacarlle o máximo partido a ese menor consumo de combustible. Sacarlle o máximo partido, por exemplo, tamén de cara aos consumidores, que lle preocupa este tipo de cousas, e creo que hai que trasladarlle a información de que se trata de un produto do día, que se trata de un produto fresco, que se trata de un produto saudable, se trata de un produto de calidade e se trata con un produto con unha pegada do carbono minúscula. E digo pegada do carbono, porque se no caso da pesca consideramos o conxunto da pegada, por exemplo, os cereais son sanísimos. Eu como de todo. Cereais tamén, pero consumen un montón de auga. A pesca non consume auga. Os cereais, en moitos casos, utilizan un montón de fertilizantes. Nós non utilizamos fertilizantes. Entón, a pegada ecolóxica da pesca é unha pegada ecolóxica moi baixa. E dentro deste orden de cousas en que temos que cambiar o noso discurso, eu creo que, aínda que sexa a pequena escala ou cando teñamos ocasións a maior escala, temos que empezar a incidir nas virtudes da pesca e en como na pesca facemos as cousas ben. E eu vou a poñer algúns exemplos de que en este país facemos as cousas ben. Que significa facelas ben? Que as facemos mellor que a media. E que non temos que castigarnos do modo que nos castigamos. E iso non quere dicir que non teñamos que tratar de mellorar, non quere dicir que non teñamos a obligación de responder aos retos da sociedade, que non teñamos a obligación de tratar de ser sostibles. Quere dicir que facemos as cousas razonablemente ben e nos contamos moito peor do que somos. Bueno, isto, seguindo, isto é o que pasaría no caso do cerco, si os precios do combustible se duplicaran. Más ou menos a situación que temos agora. Isto quere dicir que o beneficio se reduciría prácticamente nun 50%, pero non trarían perdas. Estructuralmente, independentemente. Habrá empresas que vaya mellor, que lles vaya peor. Un beneficio do 50%, dito así, un beneficio bruto do 50%, suena ben, quere dicir que podes vivir, pero a ganancia se reduce bastante. O sea, quere dicir que se tuveramos que continuar o sector con esas ganancias estructuralmente, continuadamente do 50%, probablemente a xente deixaría o barco en canto pudera. Pero a situación non é tan mala como no caso do arrastre, en que na situación actual e sin cambios, sin adoptar ninguna medida en particular, entrarían en unhas perdas colosales. Entón, cousa que, como digo, tampouco nos interesa en absoluto, porque non nos interesa que desaparezcan outros segmentos da flota. E aquí temos a xarda. Entonces, a mí isto é unha gráfica que está suavizada. Suavizada quere dicir que o volumen de capturas entre os que pescan no norte e o que pescamos aquí máis ao sur é tan grande que non entra na gráfica. Entón, para poder metelo na gráfica, hai que aplicarlle logaritmos que reducen as diferencias e queda comprimido en esa gráfica. A pesar deso, estas son as capturas nas zonas 8C e 9A, que é fundamentalmente onde pescamos nós, e que van decrecendo en paralelo ao Consello Científico de ICES. E estas son as capturas onde pescan Feroe e pesca Noruega e pesca o Reino Unido, que, independentemente do Consello Científico, siguen todas, en todos os caladoiros, sistemáticamente aumentando. Entón, a miña pregunta é, quen cumple as normas? E a seguinte pregunta é, nós, cando nos contamos a nós mesmos, nos contamos como cumplidores das normas? E a Manolo antes lle dixen que iba a criticar. É certo, é certo. Entón, antes estaba falando coa prensa e decía, nós cumplimos as normas máis ou menos. Non. Nós cumplimos as normas mellor que o conxunto da media europea. E esta gráfica é a proba. As capturas españolas e portuguesas foron descendendo de acordo estrictamente ao Consello Científico e cumplimos escrupulosamente ou, como mínimo, mellor que os demais o Consello Científico. Perfecto, non cumplimos ningún. Perfecto, non cumplen os
non cumplen os pescadores, non cumplimos os profesores universitarios, non cumplimos cando circulamos no coche. Eu, como decía Manolo, eu me considero un conductor prudente. Paro nos pasos de cebra, trato de deixarlle sitio a xente que non se sinta agobiado por un zumbao que aparca a 5 centímetros do tobillo, circulo moderado, pero a veces non vou a 30, non vou a 30 a veces. Non cumplo as normas perfectamente. Ninguén cumple as normas perfectamente. Os científicos, ao mellor, incumplimos un tipo de normas, os pescadores cumplen outro tipo de normas, os que teñen un bar incumplen outro tipo de normas e moita xente cumple razonablemente. Pero o que dice este gráfico é que cumplimos ben as normas da Unión Europea. E cando nos vemos as gráficas do axuste, por exemplo, en barcos, que se produciu desde finais dos 90 en Europa, o país que máis reduce é España. Hai países que reducen, por exemplo, Italia reduce en un grado bastante modesto. Francia, en algún momento, incrementa o número de barcas. De repente, a mediados hai un ano en que sube mogollón o tipo de barcos e logo volve a baixar. E o país que realizou o esforzo máis grande foi España. E cando acudimos a un informe do Consello de Contas Europeo sobre os mecanismos para a prevención da pesca ilegal, e este é un informe que ten moito interés. Eu creo que é moi ilustrativo do pensamento que había detrás dese informe. Entón, fan un informe Consello de Contas Europeo. Entón, dicen, vamos a evaluar o gasto que se fai en prevención da pesca ilegal. Entón, vamos a poñer 3 exemplos. Entón, collen Suecia, collen Francia e collen España. ¿Sí? Non sei se vemos como el diseño subyacente. Entonces, están los que cumplen nuestro ejemplo. ¿Sí? Suecia. Logo están os que están aí no medio, teñen un lado para o Mediterráneo, teñen un lado para o Atlántico, están centro de Europa. Vale, este é o caso intermedio. E logo están os do sur. E sabedes de todos estos quen era o que tiña o sistema máis completo, máis sofisticado e mellor establecido según o Consello de Contas Europeo? España. E as sancións máis duras? España. E o nivel de cumplimento máis estricto? España. Bueno, entonces, o que quero presentar aquí non somos ni mellores ni peores que nadie, pero tampouco creo que debamos aceptar que nos digan que alguén é mellor que nós. E que determinados discursos podemos discutilo con este tipo de datos. Non, es que sois non sei como. Aí está o axuste de flota, aí está o cumprimento de cuotas, aí están os mecanismos que establecimos para xestionar as nosas pesquerías. Entón, cando alguén o faga mellor, pues entonces nos dá leccións. E, mentras tanto, pensamos colectivamente que é o que hai que facer en este tipo de pesquerías. E eu creo que, además, é moi importante darlle este mensaxe á sociedade e aos consumidores e decirle, pues seguramente haberá que mellorar como en todo na vida, pero estamos facendo unha serie de cousas e nos las estamos tomando moi seriamente. Moi seriamente. E tratamos de dar resposta á demanda da sociedade de sostenibilidade nos océanos. E se a sociedade fai outras exigencias, trataremos de responder a elas. Pero a nosa resposta é coa ciencia e é co cumplimento. Entón, a parte non pode condicionar a todo. Non podemos xulgarnos simplemente por a parte menor de incumplimento. E o grado, vos pescades. O grado de cumplimento que existe hoxe en día na flota española é radicalmente distinto do que había fai 40 anos. Non se pode comparar. E iso hai que poñer en valor e hai que decirlle á sociedade que estamos traballando en ese sentido. E o que non podemos facer é que o primeiro que lle contemos é o que facemos mal. E o facemos en un montón de cousas. Eu lembro un ano escoitando, estaban na cadena SER e falaba o presidente da cofradía de Noia. 11 millóns de euros de facturación en berberechos, fundamentalmente. E dice, ¿qué tal va la campaña? E dice, muy bien, este año no hay biotoxina. Macho, o primeiro que digas no hai biotoxina na cadena SER. Dile que tienes un berberecho hermoso, bonito, saludable, pero no, que en la primera frase no meter biotoxina. Consumo.
Outro dos retos que temos é o consumo. Entón, xestionar isto, garantizar a capacidade de consumo. E aquí hai noticias malas, regulares, buenas, hai de todo tipo. A noticia boa, digamos así, é que o dato que está facendo referencia en todo o mundo é este dato de aquí, que é o consumo per cápita nos fogares, que é o que está sacado do panel do Ministerio. Pero o consumo per cápita dos fogares non é a totalidade do consumo per cápita en España. Primeira cuestión, non é a totalidade do consumo per cápita. Aí non está incluído o que consume o turismo, non está incluído o que consume a hostelería, non está incluído o que consumen os comedores colectivos, sexan cárceres, sexan cuartéis, sexan hospitais, sexan colexios, sexan psiquiátricos, sexan conventos ou sexa calquera outro. Entón, non é a totalidade do consumo. O segundo dato que está incluído aí é que é consumo per cápita. Entón, se vos fixades aquí arriba, que é o dato do consumo aparente, o consumo aparente é a totalidade do pescado neto que temos dentro do mercado español. É o que producimos, máis o que importamos, menos o que exportamos. Iso é todo o que está dentro do mercado español. O dato curioso é que, fixádevos, que o consumo aparente só empeza a baixar en estes últimos anos, pero se mantén moito máis estable, primeira cuestión. E se mantén en niveis parecidos aos que tiñamos cando nos anos 70, 80, cando entramos na Unión Europea. Entón, aquí hai un pico nos anos 80, a finales dos 90, este pico é previo á crise de 2008, hai unha serie de picos que nos indican que este consumo está moi vinculado á renta disponible, pero o volumen total de pescado disponible non cambia tanto. En cambio, a renta per cápita baixa moito máis. Por qué? Porque parte do determinante é o per cápita, a población. A nosa población creceu en 8 ou 9 millóns de persoas que comen a cuarta parte de pescado que nós. Nada en contra de nadie, é un dato. En España viñamos comendo tradicionalmente 40 kilos por habitante e ano, e en Latinoamérica comen 10 kilos por habitante e ano, e en África, na maior parte das zonas, Marrocos, por exemplo, para o conxunto de Marrocos, comen 10 kilos por habitante e ano, e en Centro de Europa comen 10 kilos por habitante e ano. Entonces, introducimos un volumen de población que come menos pescado. Isto ten unha parte boa e ten unha parte mala. A parte mala é que o noso mercado non se expande. A parte boa é que se pode expandir e que compartir a comida, compartir a mesa, compartir os nosos valores sempre foi parte da nosa cultura. E fai algún tempo, veía unha cousa moi chula que facían en un barrio de Bilbao, que era que se xuntaba toda a comunidade, que era moi diversa, e cada un achegaba os seus platos, e compartían os seus platos. Entonces, ese compartir os nosos platos, eu acepto o teu, e tú tamén podes aceptar o meu, ou compartir o meu, creo que hai unha canle para que poda volver medrar unha comida saudable e rica e sostible como é a que produce a pesca. Entón, aí hai unha caída do mercado, tamén hai unha certa capacidade de facer medrar os pescados. Donde, por certo, os comedores escolares teñen unha importancia crucial. E eu creo que sí que hai algunhas políticas que empezan a ir en esa dirección. E sí que hai políticas que empezan a decir, por exemplo, hai que poñer pescado de verdade 3 días a semana. Tamén é certo que hai que controlalo. O sea, alguén ten que asegurarse que cando dicen que poñen pescado, se pon pescado. Porque na gardería a que iba a miñas fillas sempre comeron en casa. Pero eu falaba moito ca directora e un día estaba que trinaba e dicen, que te pasa? E dicen, mira que nos trouxeron hoxe. E me ensina ali unas croquetas e digo, bueno, non é o mellor, pero vale. Dice, é que hoxe tocaba pescado. E lle digo, e onde está o pescado? Dentro da croqueta. Claro, ración de pescado, croquetas de pescado. Bueno, entón, hai que controlar que cando se fai isto é pescado de verdade o que se colle. E isto ten unha importancia. O 50% dos alumnos de primaria comen no comedor. E este é un número que vai crecendo. Entonces, non só hai un mercado que é importante para a proximidade e que hai que satisfacer, sino que é educar o gusto. Educar o gusto en ese pescado, educar o gusto na forma en que en esta parte do mundo comemos pescado. Que non é mellor que outras, bueno,
vamos a ver, se nos comparamos con outras cociñas, poderíamos discutir bastante. Creo que temos unha cociña bastante rica e rica e saudable, con dieta mediterránea, dieta atlántica, que debemos manter. E os comedores escolares non só deben ser un sitio para aparcar os nenos durante hora e pico entre clase e clase, de mañá e de tarde, sino que debe ser un lugar onde aprendan a comer de modo saudable, a xestionar a súa comida e tamén a adquirir ese gusto por os produtos que traballamos aquí. Entón, ten unha importancia cualitativa fundamental. A mitade dos alumnos de primaria. Vale. Solo unha cousa destes. Máis cousas que están influindo en esta cuestión é o modo en que compramos pescado. Por exemplo, unha cousa que é moi interesante desto, tamén, esta é a relación entre población inmigrante, como ten un efecto contrario cando sube a población inmigrante, baixa o consumo per cápita e ao revés. Isto aquí o que nos indica é que a veces decimos, bueno, é que a pesca é isto de aquí de Guirís. Entonces, un fenómeno moi curioso é que están baixando o consumo de todos os produtos menos os alimentos preparados e as legumes. Pero os alimentos preparados por sí solos non explican todo este cambio aquí. Que explica todo ese cambio? E unha cosa fantástica é que consumimos menos kilos de alimentos en España con máis población. Iso quere dicir que estamos consumindo máis eficientemente e que estamos consumindo en outras formas e que as medicións do mapa, teñen que adecuarse a isto porque a medición do mapa o fai a través do ticket. E tú fai 15 anos ibas á pescadería e pedías unha merluza e te daban unha merluza enteira. E ora ninguén leva unha merluza enteira. Entón, ora quitas a cabeza, quitas a cola, quitas as espinas, quitas as vísceras e entonces tú mides o ticket. Entón, antes era 1,5 kg, ora en cada compra, e se é rápido ni te conto. En cada compra desaparece unha parte do produto. Entón, isto é o que quere decir que parte explica por que está baixando o consumo de alimentos no conxunto de España mentras aumenta a totalidade da produción. E só unha idea. Quen está ganando en este concurso? Fixadeos que está baixando o consumo de pescado. Quenes ganan? Isto de aquí. E a estes dous non lleva mal. O sea, quen está ganando? A merluza está perdendo cota de mercado moi radicalmente e quen está ganando é o salmón e o bacallao non o noruego, sino o islandés, está al punto de sal, e está ganando a acuicultura. Entón, iso tamén quere dicir que no caso da pesca hai cousas que hai que tratar de cambiar, como chegamos ao consumidor, como vendemos. Eu, por certo, e remato con isto, e deixamos o aberto, igual que antes critiquei a Manolo, tamén vexo as cousas que vai comentando no LinkedIn sobre como se utilizan os teléfonos móviles para ter información sobre o que acontece no barco. E eu creo que ese é o tipo de cousas, probando aquí, probando en outros lugares, intentando ese tipo de cousas, innovando, eu creo que son as que nos acaban dando as solucións para mellorar as situacións. Entón, e son o tipo de cousas que nos axudan a mellorar a productividade, corrixir os costes, mellorar como vendemos e, insisto moito, a imaxe da pesca ten que cambiar. E temos que empezar a cambiar desde xa a imaxe da pesca, como nos contamos, como respondemos, porque hai xente aí fora que está querendo escoitar e eu creo que hai unha boa historia que contarles. Bueno, había alguna cousa máis, pero que seguro que saldrá ahora no debate. Gracias. Gracias a vos. Moitas gracias, como sempre, un placer escoitarte, didáctico escoitarte, unha grata presencia que estes aquí. Si tenéis alguna pregunta para dirigirle a Gonzalo na sala ou tamén en streaming. Boas, Gonzalo, son Alberto Castro, secretario da Cerga. Estou ao 120% de acordo con todo o que dixeches.
sei que máis non podo estar de acordo. Eu levo asesorando barcos desde os anos 90, é rentable o mar. Eu estou moi convencido de que a dinamización da costa, o cerco contribui moito a ela, quizá dos máis como os artes menores, creo que é fundamental. O que pasa é que, claro, vas a reflexar a macros mirando canto é o produto interior bruto da pesca en Galicia, que non sei se chegará ao 3%. Ti sabrás mellor que eu, pero non sei se chega ao 3%. En España non chega nin ao 1% ou así. Entón, eu penso que os barcos son rentables, a pesca non ten dúda que dinamiza. Antes empezou, por exemplo, as cotas de pesca, antes empezou o agro tamén, que vamos, que ten Galicia mellor que a primeira materia prima, como é o agro, é a pesca, é o fundamental, porque non temos nin petróleo, non temos outras cousas, temos industria, pero da allea, como distí, o de Citroën e todas estas cousas. Entón, eu penso que non nos sentimos respetados tanto por España como por Bruselas. Vou che poñer un exemplo agora de como levo isto na cerga 15 anos, se barcos, eu sou do mar porque a miña familia tuvo 4 barcos de cerco, fábrica de conservas, e non temos nada, porque a política que había antes era deixar o mar que estudia que sigue sendo, cando non é así, porque agora estamos falando ti que decías, un mariñeiro que pesca un barco normal se saca 30 ou 40 mil euros sin partes, traballando, e traballas 8 meses ao ano, non traballas máis. Entón, eu creo que é rentable, é un sector que ten aquí. Tendrá que adaptarse con moitas cousas que podemos falar na comida ou cando queras, de moitas cousas. Pero, bueno, o que dicía que non nos respetan. Eu se me ocorreu, cando foi o de Marrocos, de que non daban a sardiña, eu sei que van ter un problema as conserveiras aquí en Galicia, sobre todo eso, porque se suministraban de sardiña de marroquí. Entón, se me ocorreu, chamei a Roberto, a Don Faco, e tal, e dixen, Roberto, por que non facemos presión a Madrid e todo isto para hacer, a ver que te parece, para ver se nos dan máis peixe, porque nós, sardiña, temos abondo. Pasa que non deixan pescar, temos 9.000 toneladas, bueno, xa non te conto do Golfo de Cádiz, que é outra historia, temos 9.000 toneladas, 10.000 toneladas para pescar este ano, creo, o sea, que xa levamos, que levamos, 15, non levamos nin un mes, non, xa levamos 3.000 toneladas pescadas. Entón, dicía, por que non exigimos a Madrid, que tal, que cual, falamos con a secretaria, mandamos unha carta de todos, tal, e contestaron que non, que é Bruselas, que se non sei que se o ICE recomenda isto, que se tal, que cual, tal. Entón, penso que tanto por Bruselas como non por España, e por tal, que non nos respetan. E iso a pesca é fundamental, porque temos que darlle o valor que está dicindo ti, que o ten, e que non pode desaparecer. Pero, bueno, a ver que opinas sobre iso. Hai que tomar exemplo dos franceses. E esa autoestima que teñen tan interesante, esa capacidade de contar todo. Entón, os demais te perciben en parte como ti te percibes. Entón, eu creo que nós temos que empezar a cambiar esa percepción, empezar a cambiar ese discurso, e isto non quita para mí que na pesca non critique as medidas que considera que teña que criticar sobre as cuotas ou sobre as axudas ou sobre pero sí que ten que ser capaz de comunicar tamén as virtudes do que fai, cambiar a súa imaxen sobre como cumple as normas, como é capaz de alimentar, sobre o papel da soberanía alimentaria. E a Europa, por exemplo, non lle preocupa a soberanía alimentaria. A Europa lle preocupa que haxa comida, fin da historia, e cada uno se paga que pueda, que esta é a lógica, hai un mercado que provee e tal. Si non hai sardiña habrá salmón, se non hai salmón haberá polo, e aquí paz e despois gloria. Pero eu creo que nós temos dereito a decir que que nos parece moi ben que a xente coma salmón, nós queremos sardiña, queremos merluza, e queremos rape, e queremos as especies que consumimos de toda a vida, e ademais somos capaces, co Consello Científico, de xestionala sostiblemente. E que debería ser máis capaz de preocuparse por manterese. O que estamos a falar, por exemplo, de que diciste o salmón, non quero que foi no 22. No ano 22 foi cando superou o salmón a merluza.
en consumo no país. E ti colles un cabreo que estás metido neste mundo e dices, pero vamos a ver, como nos pode superar que consuma o salmón? Porque iso nos están pescando máis cabala do que están facendo, que permitida pola Unión Europea. Pasan da Unión Europea, son adscritos, pero non... E nos ven aquí e encima non poñen un arancel, non digo que sea como Trump, que poñen pero toman un arancel conforme non poden permitir. Eles teñen unhas cadenas, nós vamos ás feiras por aí, é o que hai o salmón, por todos os lados. E as salidas tamén, pero o que falabas dos colexios escolares, eu lle regalo a un colexio, calquer colexio que veña, lle regalo un palé de sardiñas ou un palé para que xa teñen que ter todo preparado, prefabricado, todo feito, claro. Eso é un pouco moi difícil e temos que aprender dos noruegos, eso sí, na comercialización como están facendo para que se metan en todos os lados, porque é impresionante. Xo digo a verdade que vas ás feiras, salmón, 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 e te vendo esa sardiña, temos aquí a sardiña mellor do mundo, e non somos capaces de colocala como colocan eles. Si nos piden moito xarda tamén piden bastante, pero o salmón é o rei. E todo o mundo lle gusta, que non diga que non come salmón. Eu levo xa sin comelo bastante tempo, puxeme en folga por culpa de que nos superaron, entende? Pero é o rei. Algúna pregunta máis? Pois entonces me reservo yo alguna, Gonzalo. Vale. Me gusta cómo te explicas en las cosas y tomo tu guante diciendo que fallamos en la comunicación. Es cierto, fallamos en la comunicación. Tenemos que hacer análisis de lo que hacemos mal y tenemos que hacer análisis de aprender de lo que otros hacen muy bien. Tenemos que cambiar nuestra forma de comunicar las bondades de nuestro proceder y de nuestro producto. Quita la bola de cristal, la bola mágica, y cómo ves la flota de cerco, no tanto como veía Eider, que veía muy lejos, que veía en el 2100, pero sí en 20 años. ¿Cómo la ves? La sostenibilidad, los recursos, ¿podemos vivir de ella? Ahora, o que sí pensaría que va a pasar é que os portos se van a especializar. Estes días salían noticias sobre, por exemplo, na Costa da Morte que estaban pensando en poñer unha lonxa en Vimianzo porque lles queda mellor para todos, non sei que, bueno, a miña hipótese é que non va a haber ninguna lonxa en Vimianzo, pero algunhas das que existen van a acabar desaparecendo e alguna va a ser a que concentra a actividade. Entón, eu sí que creo que os portos van a tender a especializarse máis e que a flota va a tender a concentrarse máis e que os servicios que se presten desde as OPPs van a ser claves en este tipo de proceso para a concentración. Que hai OPPs que están liderando este tipo de procesos e que están facendo as cousas moi ben. Aquí se fan as cousas moi ben. En Celeiro se fan as cousas moi ben. En Burela se están facendo as cousas moi ben. E que aqueles que sean capaces de ofrecer máis servicios, e as OPPs teñen unha virtude que me parece moi importante e é que teñen unha maior orientación ao mercado e unha maior vocación ao mercado. Entón, eu que sí que creo que va a pasar é que ese escenario donde hai tantos portos con actividade pesqueira se va a reducir e a concentración da actividade pesqueira va a pasar a concentrarse en poucos portos. E pode pasar tamén, se isto sigue sendo así. Me parece que é fundamental introducir medidas de cooperación entre os barcos. E que esta cuestión... é complicado, eso lo sei. Pero hai dúas opcións, ou cooperar ou reducir barcos. Entón, isto vai ir por un lado ou vai ir por outro. A mí me gustaría un escenario de cooperación, porque é un escenario que permite manter a economía social, porque é un escenario que permite manter a industria. Eu lembro que me causou bastante impresión cando estuve en Aberdeen, dos grandes portos pesqueros na Unión Europea, do Reino Unido, en que chegabas ali e había 3 barcos. 3, non dito 3. Grandes como un mundo, pero había 3. E xa non hai asteleiros, e xa non hai industria, e xa non hai actividade porque non dá para manter esos barcos. E no pobo mariñeiro, no porto mariñeiro, todos os portais eran Airbnb. Sí.
Claro. Entón, a cousa vai ir por un lado ou vai ir por outro. Aí. Hola, ¿qué tal? Esto lo que comentas ya está pasando. Ribeira, por ejemplo, se ha comido todo lo que tiene alrededor, ¿no? Rianxo, Aguiño, tal. Eso es muy bueno para Ribeira. Pero, por certo, aí a xestión que fan na lonxa de Ribeira é espectacular, O sea, a falla Obviamente, OPP claro, claro. e a lonxa, como traballan na No, lonxa. por algo van, claro. Pero, Perdón. y es bueno para Ribeira, pero ¿y es bueno para Rianxo, Aguiño, tal? Van a desaparecer esos pueblos poco a poco, es decir, Sí, perdón. van a dejar de ser pueblos pesqueros al final, porque se van a llevar toda Ribeira. Ya sé que va a pasar, o sea que ya está pasando, pero que no es bueno a lo mejor, ¿no? Unha das cuestións, a pesca está enfrentada a múltiples dilemas e un dos dilemas que ten que enfrentar a pesca é esa cuestión de permanecer ou de cambiar. Eu non sei darlle unha resposta a este problema. O que sí creo é que a veces se trata a pesca como se fora allea ás leis económicas. E nas leis económicas os procesos de concentración derivados da exixencia de incrementar a productividade acaban pasando. E entonces, por un lado, creo que é positivo tratar de manter ese carácter social da pesca, pero demasiada resistencia pode provocar que se evite ese proceso necesario de mellora da productividade. O papel da pesca que na economía galega o cambio ten as súas cousas boas e as súas cousas malas. Cando ves o cambio, por exemplo, urbanístico, ou ves o cambio nos usos que se fan das localidades, cando ves como se dilúe a cultura mariñeira que estuvo tan presente aquí, eu creo que é un proceso que dá moita pena. A mí non me alegra en absoluto, pero ao mesmo tempo ten que haber un proceso de ganancia da productividade, de eficiencia, que afecta a todos os sectores. Demasiada resistencia frente a ese proceso que pode provocar que deixes de ser competitivo e acabes non vendendo. Parte das comunidades mariñeiras van a evolucionar cara a outras actividades. E se foi 40 anos, antes falábamos de Malpica, por exemplo, a veces é máis fácil de falar do que non é tan inmediato. As alternativas económicas en Malpica fai 40 anos, ou 50 anos, ou 60 anos, eran moito menores que as que son neste momento. E en Malpica, hoxe en día, tes outras formas para ir tirando. E iso significa que a comunidade tamén se transforma. Si temos un pouco de sorte e somos capaces de manter parte desos elementos, parte desa cultura, parte desa relación co mar por unas vías ou outras, eu creo que lograremos preservar algo valioso como sociedade. Pero en este proceso temos que deixar algo atrás. As comunidades se transforman e todo eso, e a pesca tense que adaptar tamén ao próximo futuro que ven e todo eso. Non creo que non vai a deixar de existir, vai existir sempre. Vai estar sempre aí. O que pasa é que ten que adaptarse. É o mismo que antes había 400 barcos, que aquí en Sada había 30 barcos, e agora hai 4 ou 5. Pero tenen que adaptarse e buscar as circunstancias, teñen que ir adaptándose pouco a pouco. É o que falabas antes ti de que hai que aproximar, e logo ir rompendo a cabeza aquí. E nós aquí nesta ría temos 7 cofradías, ou 5 cofradías. Me cago en 10, están todas a pérdidas. A cofradía máis importante é a nosa, aquí de Sada. Temos instalacións, ten todo eso. E dixen, por que non xuntamos todos? Pero non, sigue sendo este cousa de teña a cofradía miña, pois non sei que, están todas... Pero é a forma nosa de ser, de ver as cousas. Eu tamén creo que a concentración se va a producir no resto de Europa. E entón, a mí, por iso me interesa tamén esta parte do conxunto do sistema productivo da pesca, do conxunto dos recursos productivos da pesca, do conxunto de capacidades de transformación, de transporte, de pesca, de tecnoloxía, de coñecemento que están fixados aquí e que debemos utilizar de palanca para que a nosa especialización productiva perdure. Entonces, non só nos vamos a especializar dentro do noso territorio, sino respecto de outros territorios.
Entonces, respecto desos outros territorios, eu creo que debemos buscar a ventaxa competitiva que faga que en este proceso de selección, que sempre é o mercado, nos salgamos pa diante. Bueno, muchas gracias, Gonzalo, como sempre, Gracias a vos. por haber estado aquí con nós y por habernos echado luz en el movimiento socioeconómico de la pesca, que es complejo, muy complejo. Muchas gracias.